A fotosíntese é unha das reaccións máis importantes da Terra. Grazas a ela, plantas, algas e algunhas bacterias transforman a luz do sol en enerxía química. Esa enerxía alimenta, directa ou indirectamente, a case todos os seres vivos. Durante séculos, a humanidade viviu da enerxía almacenada pola fotosíntese hai millóns de anos, petróleo, carbón e gas. Cando esas reservas se esgotaron, consumimos os bosques, despois os cultivos, ata que non quedou nada. Pero esta historia non ten por que rematar así. A situación é insostible. Se non atopamos unha nova fonte de enerxía, as reservas esgotaránse moi pronto. Cal é o voso segredo? Como facedes? A clave non é o sol. A clave é saber aproveitar a súa enerxía, e para iso empregamos a auga. Eureka! O que empregan as plantas para xerar enerxía é simplemente que a partir da luz solar logran disociar a auga en hidróxeno e en oxígeno. Se nós pudiéramos facer o mesmo, teríamos unha gran fonte de enerxía. Eso as plantas o fan a partir dun complexo de manganeso. Simplemente teríamos que facer un similar sintético e así poderíamos ter esta gran fonte de enerxía únicamente a partir de auga e luz. Nota de grabación 2 de xullo de 2026. O proceso comezou coa fabricación do ligando, que era o complexo sen manganeso. Cando reaccionou cunha sal deste metal, obtivemos o noso catalizador. Para probalo, logramos detectar o oxígeno producido cando catalizou a descomposición da auga e auga oxigenada. Só queda observar se o hidróxeno producido é capaz de xerar enerxía suficiente para, por exemplo, mover un coche.